O Cándido tiña a teima de tanxer as campás, axudar á misa e máis ir diante da procesión en Semana Santa e polas festas do patrón. Só conseguiu o último, porque a casa de Deus nunca o convidaba ao cura desque un domingo Cándido subiu ao púlpito cunha sobrepelliza vella que lle collera o sancristán na misa maior e falara deste xeito: «Hermanos míos en Jesucristo, como di el Evangelio y más el señor abade, el que estea libre de pecado que bote la primera piedra. Pero ya pueden botarla todos, porque el señor cura de seguro que ya botó la primera. Onte por la noche deseó la mujer del próguimo, la del secretario del untamiento, que se confesa con él. Non puideron sacalo a tempo. Toda a xente riu ata o xefe dos gardas, menos o crego e máis o secretario e a súa dona. O xefe dos gardas levou no cuartel, pero deixou no cei baxiña. O Cándido traballaba nos eidos do alcalde e máis do médico. O abade ronchou e andou a dicir que o Cándido mandara falar irreverentemente contra o ministro do señor, o indiano da Casa Grande, que viñera do norte e Deus sabe como fixera os cartos naquela terra de indios e protestantes, e o mestre, que era socialista. O indiano, o señor John P. González, escachou cando soubo. Deulle un peso de prata ao Cándido e pediulle que repetira a plática para os seus amigos, mentres bebían bourbon e fumaban Lucky Strike. Cando o Cándido rematou, o señor John cagou unha sentencia. «Es very bueno el sermón. Allá podría ser predicador friend, sin traje todo bragueta nin hostias en la coronilla. Congratulations». Pero ninguén se explicaba como o Cándido, cos seus miolos revoltos, puidera matinar a historia dos soños doentes do cura a conta da muller do secretario, femia de escotes que deixaba a lambonada dun regato branco perdido entre dúas montañas mouras. Aquel verán non houbo tregua de choviscas ou treboadas na seca. Entón, o crego determinou impetrar plegarias ad petendam pluviam e finalmente sacar o santo á rúa. O Cándido, como sempre, precedeu os monaguillos e a chea de fieles que se uniron ás oracións. A procesión percorreu a estrada ao longo da aldea, camiñou polas corredoiras entre valados e voltou á igrexa, pero non choveu aquela noite nin o día seguinte. Ao terceiro día, o Cándido, vestido cunha sotana sucia feita de buracos, levando unha grande cruz, seguiu a mesma rota da procesión. Acantazado por algunhas beatas, perseguido polos gardas, os que chamara o cura, fuxiu ao monte e non o encontraron. O serán comezou a chover tanto e tanto tempo que se encheron moitos campos, pero non houbo perdas. Só sobre os destros do párroco se formou unha nube preta, arrepiante, soou sen parar o trebón, caeron chiscas e os alpedrés arruinou a colleita. Daquela, o cura emperrouse en berrar que o Cándido tiña o demo no corpo, que a seca e a fame que amazaban a aldea era un castigo de Deus polas blasfemias, os pecados da carne e a escola laica. Certo día, o Ángelus, os sinos botaron a tocar sós. A xentiña reuniuse entón diante da igrexa e non puido ver senón, debaixo, no adro, o Cándido ollando a espadana. Ao sentir a multitude, voltouse, e subindo o cruceiro cos brazos abertos dixo: «As campás tocan a morto por todos nós, a terra vai ter unha chea de sangue, os irmáns matarán os irmáns e máis os pais aos fillos e os fillos os pais, e non a tardar xa en haber o primeiro morto». O crego que saíra da reitoral mandou enrabechado: «Colledeo, colledeo que está tolo!» Uns mozos e algunhas mulleriñas cos puños pechados botáronse sobre o Cándido, pero este recuou, pegouse ás grandes portas de madeira e, cando parecía perdido, paseniño, mas suficientemente para escapar, alzou os pés do chan, púxose horizontal e levitou. A xente retrocedeu, algúns fóronse a correr, as vellas caeron de xeonllos. Só o abade ficou inmóvil, fixo o signo da cruz e pronunciou: «Vade retro». Logo, mentres o Cándido seguía a subir para a torre preto da base, entrou erguendo as saias na súa casa. O pobo estaba pasmado ollando a ascensión do Cándido que xa chegara ao campanario. Despois foise pondo vertical, pendurado sobre a cruz do cumio, e parou aló. Soou unha descarga xorda. O Cándido caeu como unha perdiz aos pés do crego, que aguantaba na man dereita unha escopeta de 2 canos. O parviño foi a primeira vítima naquel verán na que as árbores deron unha inesgotable colleita de claudias vermellas.